Pues gustaríame empezar agradecendo a presencia acompañada do delegado da Xunta de Galicia para anunciarme por encoñecemento do público dos rosaleiros e rosaleiras a próxima obra que se vai a cometer nesta PO353 de Pancenteno hasta Fornelos para reformar un pouco, recuperar, arranxar os blandóns, as partes débiles da carretera, como unha obra previa á futura urbanización destas destes 3 km hasta Navas, porque vai a ser unha obra importantísima para o noso concello que vai a afrontar a Xunta de Galicia, pero a presentación desta obra que hoxe temos aquí é simplemente para reforzar o firme, non é a segunda parte. A segunda parte será a final de ano, cando se inicien as obras por valor de 1 millón aproximadamente de euros, que ensanche, novas canalizacións, cunetas de hormigón, paseo para aceras, paseo vía peatonal, que será unha obra totalmente de renovación e restauración desta carretera. Esta primeira obra, insisto, é simplemente a recuperación ou reformado do firme da carretera, porque está en algunhas zonas hai blandóns, hai zonas que están moi frouxas, moi débiles e hai que reforzalas. Por eso quero agradecerlle a Xunta de Galicia, concretamente o delegado que hoxe nos acompaña, o esforzo que fixo nos últimos tempos para poder licitar en breve esa importante obra para esta carretera, para este concello, que vai a ser unha mellora importantísima para tanto para o tráfico rodado como para o peatón, que é moi peligroso esta carretera, non ter un mínimo de arcén, non ten senda, non ten aceras e ten un tráfico bastante elevado. Por lo tanto, agradecer ao delegado, á Xunta de Galicia, á conselleira, a este gran esforzo que están facendo para que esta obra sea unha realidade. Buenos días, sí, moitas gracias, alcalde. Sí, como dixo o alcalde, estamos visitando esta obra de mellora de firme, mellora de seguridade vial e de firme en un plan que aquí pues, ronda os 160.000 euros. Estamos a falar de casi 5 km de mellora do pavimento, totalmente mellora do firme, que vai a costar de fresado e tamén dotalo de un novo firme, dentro dun plan que sale hoxe que ronda casi 1 millón de euros de inversións que se van a cometer pois, nos concellos do Baixo Miño e algún concello limítrofe, non? Pois estamos a falar desta carretera, estamos a falar de Tui Porriño, estamos a falar de Tomiño Gondomar, tamén en Olla vamos a facer unha serie de melloras e, como digo, tamén nos concellos xa do entorno da comarca do Baixo Miño, que tamén se vai a facer un repintado e unha nova señalización de viales, non? Por lo tanto, creo que aquí, como ben decía o alcalde, estamos facendo un gran esforzo nesta primeira fase, concretamente desta obra, que despois vai a ter unha obra pero moito máis importante, e tamén aproveito para agradecer a colaboración máis do alcalde, porque hubo que negociar con moita xente, por de acordo aos veciños. En definitiva, é unha obra complexa e tamén a partir de aí, pois, como digo, esta é unha obra importante que ronda 1 millón de euros que se van a investir nos 4 concellos da comarca do Baixo Miño, nestes 4, concretamente Tui, en Tomiño, en Olla e no Rosal, e queremos presentar hoxe todas as inversións do este 1 millón de euros e concellos limítrofes, tamén aquí no concello do Rosal, e unha das carreteras que, como vemos, pois é moi transitada e donde, como ele ben dicía, é a primeira fase desa segunda fase que vai haber de mellora de seguridade vial, que xa é unha inversión moi potente con máis de 1 millón de euros. Por lo tanto, agradecer máis a colaboración, unha vez máis a colaboración do alcalde, e seguir dicindo que, bueno, a Xunta de Galicia siga apostando por melloras de firme, e prácticamente todas as semanas estamos sacando proxectos a licitación de melloras de firme de seguridade vial en todas as estradas da provincia de Pontevedra.